Que tal? Boas tardes. Xa case non queda berberecho na ría de Muros en Noia, morreu ao redor do 80% deste molusco. A culpa teñen as chuvias continuas que provocaron que baixara a salinidade da auga das rías. Hai 3 anos viviuse nesta zona unha situación similar. Todos os anos facemos o mismo. Todos os anos morre o marisco no mes de xaneiro, no mes de cando veñen as riadas, ou habrá que quitar o váter, porque senón todos os anos a facer a mesma cousa, todos os anos equivocándonos, todos os anos sin quedar sin produto, todos os anos sin vender, todos os anos sin ingresos. E as continuas borrascas provocan que haxa que intensificar a vixianza do caudal dos ríos. Un deles, o río Miño, o seu paso por Caldelas de Tui. Alejandro Álvarez. Sí, efectivamente, non para de chover e iso notase no caudal dos ríos. Por exemplo, o río Louro, afluente do río Miño, o seu paso por Tui está en nivel laranxa. Tamén o río Miño, o seu paso por Salvaterra está no mesmo nivel. E aquí, cando baixa por Tui, está totalmente fora do seu cauce. Nestes momentos, en toda a nosa comunidade hai unha vintena de ríos en especial vixiancia. Precisamente o risco de inundacións e de desprendementos é o que alega Renfe para suspender os trens de media distancia con orixe e destino Vigo. Unha suspensión que durará en principio ata luns. Este día, incluído Renfe, non habilitou alternativas por estrada e isto está aumentando a demanda de autobuses. Xoel Rodríguez. Sí, de feito, a Xunta viuse obrigada a reforzar os servizos de autobuses que parten, por exemplo, dende esta estación da cidade olívica. E que ata aquí, durante esta mañá, seguiron chegando pasaxeiros afectados por esas interrupcións nos servizos ferroviarios que se viron, ademais, obrigados a xestionar pola súa conta esas alternativas no transporte. Unha imaxe que se repetiu non só aquí nesta estación de Vigo, senón tamén noutras como Santiago ou A Coruña. E seguimos de cheo no ciclo do Entroido. Mañá a provincia de Ourense chega o domingo corredoiro e na provincia de Lugo a montaña celebra un dos seus clásicos gastronómicos destas datas. E a feira do Butelo da Fonsagrada. Ali celebran un produto moi apreciado no interior no inverno e que na Fonsagrada é mesmo un elemento da identidade do lugar. É típico hora do carnaval para o cocido, e acompañado con unhas pataquiñas e un lacón e soa, touciño, ao final faz un plato pois moi bon, a verdade que Xa lle lo contábamos en titulares, as chuvias intensas das últimas semanas están poñendo en risco recursos do sector marisqueiro. En Noia, a mortaldade do berberecho polo exceso de auga doce é do 80%. Aínda así, a confraría mantén a previsión de comezar a campaña a 1 de marzo. Na ría de Noia, as mostraxes feitas esta semana pola confraría confirmaron os peores agoiros. Nas zonas de marisqueo a pé, o 80% do berberecho está morto. As zonas máis afectadas son os bancos do Concheiro e dos lagos de Boa. Entre os profesionais do sector, a preocupación é grande. Non, as perspectivas son malas. As perspectivas para agora son malas e posiblemente para o ano que ven tamén. Todos os anos facemos o mesmo. Todos os anos morre o marisco no mes de xaneiro, no mes de cando veñen as riadas, ou habrá que quitar o váter, porque senón todos os anos a facer a mesma cousa, todos os anos equivocándonos, todos os anos sin quedar sin produto, todos os anos sin vender, todos os anos sin ingresos. A ameixa está resistindo mellor, cunha mortaldade de entre o 10 e o 20% dependendo das zonas. O exceso de auga doce polas chuvias constantes das últimas semanas fai que a salinidade das augas nalgunhas zonas de marisqueo sexa cero. A situación é semellante á vivida hai 3 anos, cando a baixada da salinidade matou o 80% dos berberechos. Cada vez vemos que estes tipo de situacións tamén se fan máis cortas no tempo, pero o sector sempre soubo sobrevivir e sempre soubo salir. Despois outro tipo de baixadas de produción, sí, se fan moitos estudios, pero que ao final moitas veces non nos están dando esas solucións que realmente a efectos prácticos quere o sector. Pero non nos están dando esas solucións porque quizás se están traballando a corto plazo, é dicir, de hoxe para mañán. Entonces hai que ver un pouco a evolución ao largo dos anos e ver un pouco que tipo de posibilidades se poden dar para poder mellorar a produción. Nas zonas de marisqueo da flote a mortaldade é menor, entre un 15 e un 20%. A confraría de Noia mantén a previsión de comezar a nova campaña marisqueira o 2 de marzo.
Levamos un mes informando dos temporais e do seu impacto na frota que prácticamente botou o mes de xaneiro amarrada e se amarran os barcos, as lonxas quedan baleiras, así que din, estamos diante do peor arranque de ano que se recorda. Dende comezo de ano encadeando temporais, en Ribeira amarraron ata os arrastreiros de litoral, os máis preparados para aguantar. O barco máis grande se son de litoral e sempre temos máis valentía para traballar, pero é moito. Non se acorda un inverno así, a verdad que non. Eu non acordo, levo toda a vida ao mar, aos 45 anos, non acordo un enero así, Os poucos que traballaron algo son os que puideron facelo ao abrigo da ría, pero tamén foi mal xaneiro. Non sei, non é só enero, diciembre, enero e estamos en febreiro. O problema é o mal tempo. Así que á lonxa chegan fabas contadas. Os da Meixa que traballan aquí na playa ao abrigo, pulpo ou ainda hubo algo, non son 3.000 kilos, pero pode haber 200, 500. A ver cando empezan a mainar estes temporales é que empece a faenar con constancia o arrastre que volva ao lirio e... É case a cero de lirio porque non hai arrastre, así que o volume baixa. Nos últimos 20 anos só baixaron d'1 millón de kilos en xaneiro 3 veces, en 2024, 25 e o récord tramal, o 26, con 314.000 kilos anotados. Os dous últimos anos foron para olvidar, mana, porque o normal é que teñas igual unha semana, 2 ou 3 días malos, pero que estos tempos son toda a semana parados, salen un día mal tarde arrastro. O caso é que a situación se repite na maioría das lonxas galegas. En todo Galicia, Aquí ainda na zona de que temos rías, ainda somos un pouco máis privilegiados, pero na parte do que son o que é costa a costa, Costa da Morte e todo para norte, pois é moito máis, afecta moito máis o temporal. En Lonxas Baixías, o único pouco peixe que hai é un barquiño do día que anda por aquí abrigo das rías e outro un pouco peixe que vende Gran Sol. En kilos e tamén en euros, este pasado xaneiro foi o peor dos últimos 20 anos. E xa teme polo que poida vir, porque pinta mal para o marisco. O máis difícil vamos a encontrar destas semanas para diantes, cando baixen as mareas vivas, cando se empezamos o tempo un pouco mellor, para ir evaluando toda a mortandade que hai. E outra das consecuencias do temporal son as enchentes dos ríos. Hai unha vintena que se están vixiando especialmente. Un deles o Miño, o seu paso por Caldelas de Tui. Alejandro Álvarez, como está aí a situación? Sí, que tal? Moi boas tardes, chus, pois efectivamente moi pendentes dos ríos porque non para de chover e a terra é incapaz de absorber tantísima auga, como podedes comprobar, pois aquí en Tui o río Miño baixa xa moi cheo. Acompáñanos neste momento Juan Manuel González, coordinador de Protección Civil aquí en Tui. Juan Manuel, contanos como está a situación arestora. Bueno, pois a verdade é que está bastante complicada, a pesar de que ainda estuvo o nivel do río estuvo un poquinho máis alto, pero bueno, o que sí temos que guardarse a precaución toda que necesitemos, procurar non arrimarnos á beira dos ríos. Aquí vemos o río Miño que baixa moi cheo, pero tamén preocupa o río Louro aquí neste mesmo concello que é afluente deste río Miño, non? Sí, efectivamente, o río Louro tamén está desbordado en moitos dos puntos, dos cuales hai puntos bastante complicados. E volvo a reiterar outra vez que sigamos guardando as precaucións necesarias e non acercarnos a eles. Eso lle quería preguntar a vostede, que é o que debemos facer, máis ben o que non debemos facer en momentos como este no que estánse desbordando os ríos? Vale, unha cousa das que non debemos facer en realidad é se hai unha zona que está vallada ou ben con cintas ou con vallas, co que sea, non traspasala, porque nós, ou tanto nós como a policía local ou quen sexa, poñemos eses medios para protexer o cidadano, do cual non o poñemos por capricho tampouco, que eso que vaya de antemán. O certo é que non para de chover, bueno, como dicíamos, pois a terra é incapaz de absorber tantísima auga, non? Efectivamente, eu penso que estes días ainda vai seguir chovendo, a cousa complicarase máis aínda. Como están indo estes días? Houve moitas incidencias con respecto a desbordamentos de ríos do temporal en xeral? Bueno, en proporción de outros anos, nós, o que é Protección Civil, considero que temos menos incidencias. É dicir, outros anos tiñamos tido casas anegadas, este ano, gracias a Dios, non tuvemos ninguna, seguimos así, pouquinho a pouco. Sí que nos dicían os veciños que, por exemplo, este río Miño que vemos aquí atrás, chegou a subir moitísimo, incluso nesta estrada onde estamos nos agora mesmo en directo, non? Sí, efectivamente, é máis alto tamén. Eu acordo anos de subir bastante máis.
Pois Juan Manuel González, coordinador de Protección Civil de Tui, moitísimas grazas por atendernos, por xa vedes esta situación agora mesmo aquí en Tui. Lembremos que o río Louro, afluente do río Miño, está en nivel laranxa e tamén no concello limítrofe de Salvaterra o río Miño tamén está no mesmo nivel. O río, a verdade que está moi crecido, é un espectáculo velo, a verdade que hai moito tempo xa que non se mira unha crecida deste tipo. As provisións creo que son de seguir chovendo e, polo tanto, o río seguramente pois crecerá todavía máis. E seguirá chovendo e seguirá subindo, me imagino. E xa non son nos ríos, o temporal ainda se nota tamén no litoral, onde están activados avisos por ondas e por vento. Vexamos agora pola costa a través das cámaras da nosa páxina g24.gal para ver cal é a situación. Empezamos polo sur, na Guarda. Esta é a imaxe en directo a Arestora. Nesa zona, Meteogalicia mantén un aviso laranxa por vento no mar e amarelo por ondas. Tamén ondas que poderían chegar ata os 5 metros no litoral da Coruña. Ata 6 da tarde hai aviso amarelo no mar. Imos ata o interior, vemos o Miño seu paso por Ourense, un dos ríos os que non se lle quita ollo polo aumento do seu caudal estes días. E o mar bate ben tamén en Muxía, dende onde nos chegan estas imaxes, en directo. Moita precaución en todo o litoral hoxe. Rematamos na montaña, Estampa Branca, no Cebreiro, onde volveron as neves. Precaución se teñen que circular polas zonas altas das provincias de Lugo e de Ourense. Precisamente o regreso da neve nas zonas de montaña ocasiona que sexa preciso ir a modo nas estradas. E o caso da autovía A52 entre a Canda, no concello da Mezquita, e Requejo, en Zamora. Estas que ven son imaxes en directo da Cámara da DXT. Na provincia de Lugo, a única estrada afectada polas nevaradas, segundo a Dirección Xeral de Tráfico, é a provincial LU 633 en Pedrafita do Cebreiro. Ben, e traballar a intemperie estes días de temporal ten un plus de penosidade que non adoita estar recoñecido. Un dos sectores que máis está sufrindo esta cadea de temporais é o dos vendedores ambulantes. Os mercados ao aire libre están estes días casas en clientela e non só iso. O tempo provoca estragos na mercadoría e reséntense as contas e tamén a saúde. Complicado. La verdad es que está bastante complicado. No mercado da Estrada a prioridade era por momentos que non se viñesen abaixo os telderetes. Xa é o 6º mércores do ano en que o mercado non é que desluza, é que queda desfeito pola chuvia. Estamos trabajando con riesgo porque la necesidad es mucha, la verdad, y tienes que intentarlo de alguna manera. Llevamos días y días sin poder tender y cuando tendemos, pues todo esto, y no ganamos ni pa'l pan. Pois por encima da superficie pois é de terra, moitos xa nos chaman tamén xa antes de vir. Pero moitos, sobre todo os que venden produtos perecedoiros, non teñen outra opción que intentalo cada día. Desde que empezou o ano, sin poder traballar. E xa ves, vendes máis, dijo levar máis de volta do que vendes, non se vende. Onte la leña, mañá panoia, hai o Grove, hai Ribera, fai tudo por aí. A los ayuntamientos reivindico de verdad que tengáis mejoras con nosotros, que lo hagáis cerrado y que nos deis facilidades para poder. Xa para ir á feira de cliente había que ter algo de atrevemento. Hai que ser atrevidos para salir a comprar hoxe. Dá pena, moita pena. E co esfuerzo que teñen que facer para montar todo e volver a recoller. Outra vez tocou desfacerse en beneficios e marchar para a casa. E a sucesión de borrascas destes días ten efectos tamén no estado de ánimo das persoas. Saímos á rúa a buscar remedio. Cun ceo de nubes negras e unha chuvia casi perpetua, pensar que un día abrirá o sol pode ser cuestión de atitude, pero o que vemos pola ventá aféctanos. Hasta que abres la persiana y ves que sigue lloviendo, pues tienes la esperanza, pero luego ya ves que da igual, que sea a las 6, que a las 12... Que... Fatal, agobiados ya con tanta agua, ya necesitamos unos días de sol para poder secar un poco. Estamos fatal de los huesos y de ánimo. Y de ánimo, necesitamos que salga un poquito el sol, porque si no, la verdad que... Un poco deprimente. Que es un poco deprimente. Non é unha impresión subxectiva, a apatía, a modorra e a desgana destes días ten base científica. As persoas que lles chega a afectar máis, pois incluso poden chegar a desarrollar o que se chama un trastorno afectivo estacional. Bueno, pois poderíamos dicir de outra maneira, unha depresión invernal, non?
A situación meteorolóxica repercute no estado de ánimo, no comportamento e no equilibrio hormonal. A reducción da luz influye na encaixa menos serotonina no noso organismo e iso levanos a ter un pouco máis de tristeza. Se temos, por exemplo, liberamos un pouco máis de melatonina, que pasa cando os días son oscuros, non? Bueno, pois normalmente o que nos sucede é que temos menos enerxía. Con todo o que fagamos mentres agardamos a que volva o sol pode contribuir a sentirnos mellor e hai lecturas que semellan a caídas. É unha que ven ao caso perfectamente, que é o libro de E apenas nada, porque a historia é dun rapaz que persigue a choiva, apetece que chova incluso, para poder disfrutalo doblemente. Vigo leva incomunicada por tren dende hai xa 3 días e se non hai cambios estará así ata o martes. Renfe xustifica a suspensión do servizo polo risco de inundacións e de desprendementos e mentres os usuarios e usuarias buscan alternativas. Xoel Rodríguez. Sí, Chus, de feito, durante esta mañá foron moitos os pasaxeiros que se seguiron achegando ata esta estación de autobuses da cidade olívica co obxectivo de facerse cun billete que os leve aos seus destinos logo desa suspensión dos traxectos ferroviarios. Un incremento na afluencia, particularmente en traxectos, por exemplo, con grandes cidades como son Santiago ou A Coruña, que levou a Xunta xa durante as últimas xornadas a reforzar esas rutas. Os pasaxeiros lamentan, sobre todo, a falta de información por parte de Renfe e tamén a ausencia de propostas de traxectos alternativos. Lembran ou piden, en calquera caso, que se retome a confianza, confían en que se poida facer durante as vindeiras xornadas. Neste sentido, lembremos que o presidente da Xunta apuntaba hai tan só unha hora que logo dunha conversa mantida co presidente de Renfe, esa normalidade se podería retomar mesmo durante esta fin de semana, pero, en calquera caso, polo momento, prudencia, porque das estacións de tren de Vigo, polo momento, aínda non saen nin chegan trens. Xa saben que Galicia é terra de centenarios, sobre todo algunhas comarcas da provincia de Ourense. Agora sabemos que as posibilidades de vivir unha vida longa dependen tanto do estilo de vida como da herdanza xenética. Un estudo que se acaba de publicar demostra que fagamos o que fagamos, se non hai un bo potencial nos xenes, será moi difícil chegar aos 100 anos. Con 103 anos, a ourensa Laura Fernández non perdoa a hora de bici e o rosario todas as mañás. Xa é tataraboa. Eu nací no 1922. E que tal se atopa? Moi ben. Somos dúas irmás que pasamos dos 100 anos. Está de maravilla. E yo creo que eso que es genética. Porque tengo una tía en Brasil con 102 años. E é que a xenética determina o 50% a esperanza de vida. Unha conclusión que non sorprende os que investigan os segredos da longevidade, pero que un estudo demostra agora científicamente a partir de datos de mortaldade en xemelgos. Fixeron unha cousa moi interesante, que é establecer un modelo matemático que calcula, digamos, o peso da xenética e o peso dos factores ambientais, eliminando, quitando da ecuación as causas de morte extrínseca. En Galicia contamos con máis de 2000 centenarios, outra delas a Agripina. Xa paso dos 100. Xa pasa dos 100? Claro. É a partir dos 85 anos cando a herdanza xenética ten máis peso. É ainda máis acusado o efecto xenético para acadar a idade do supercentenario dos 110 anos. O forte efecto dos xenes na duración non significa que pode ignorarse o estilo de vida. A alimentación hipocalórica, a dieta atlántica, a laboriosidade e a rede de coidados axudaron que comarcas de Ourense estén no top mundial de longevidade. Imaxinan pasar unha noite pechados nun centro comercial rodeados de zombis? Pois é unha experiencia da que van poder gozar ao redor de 300 persoas que xa reservaron praza nun evento que acollerá a partir das 10 da noite o Centro Marineda City da Coruña. Mariola. Si o programa vai por partes, os participantes poderán asistir á proxección da película 28 días despois O Templo dos Osos, que pecha esta saga, e será o remate contra a medianoite cando se inicie a chamada Noite Apocalíptica. Os asistentes poderán colaborar, buscar pistas, resolver acertixos e, sobre todo, sobrevivir ás mandas de mortos vivintes que camparán por todo o centro comercial. Unha experiencia inmersiva única que se organiza por primeira vez na Coruña.
En Mande, na provincia de Ourense, os troteiros levan xa dende ben cedo percorrendo as aldeas do municipio. É o primeiro día que saen este ano unha das xornadas máis especiais porque troteiros de todas as idades van cos seus vistosos chapeus e coas súas chocas anunciando que o entroido xa está aquí. E a veciñanza recibeos nas súas casas con doces e con bebidas para que repoñan folgos. E o seu xeito de agradecerlles cada ano a súa visita. Unha cita coa tradición que manteñen chova, neve ou vaia frío. A alegría e o amor polo entroido non hai temporal que o free. Moi ben, é unha cousa maravillosa, dá justo polo menos un pouco de ánimo ao pueblo. Danos alegría e quéntanos un pouco, porque co frío que vai... Uxe non hai frío ningún, nin chuvia, tú non ves que non chove. Uxe son os troteiros de Bande, como vai haber chuvia? Nada deso. Ten unha tradición que empezou por os pueblos, e, bueno, en todos os pueblos se fai unhas fillós, unhas orellas, un dulce, para celebrar todos os anos. Temos bueno, os troteiros encantados e nós tamén que veñan, porque non hai xente, entonces, pois pasas un día bonito. E na Fonsagrada, a chegada do entroido ben marcada pola celebración da súa famosa Feira do Butelo nesta fin de semana, Noelia. Durante 2 días que dura a feira, agardan vender uns 25.000 kilos de botelo, o produto estrela da vila. A feira, que é un motor económico para a localidade, chega á súa edición 19, unha cita que segue viva grazas ao traballo dos artesáns locais para distinguir este produto que os diferencia. O botelo é un embutido que se elabora a base de costela e cortezas, cun adobo especial e se embute no estómago do porco. A feira conta coa declaración de interese turístico de Galicia, conta cun gran tirón e esta fin de semana a vila enchese de visitantes que non queren perderse esta gran cita gastronómica. Este ano a distinción de Botelo de Ouro é para o Museo Comarcal. Máis de 20.000 kilos de botelos a uns 13 euros o kilo agardan os que visiten esta fin de semana a Fonsagrada. É típico hora do carnaval para o cocido, acompañado con unhas pataquiñas e un lacón, soa, touciño, ao final faz un plato moi bon, a verdade que... O botelo ya androlla. O botelo ya androlla. Hai xente que se define un pouquiño máis pola androlla porque é carne magro, sin a costela, e despois si que hai xente que prefire o botelo. Este embutido propio da montaña luguesa elabórase seguindo un proceso tradicional. O botelo de Fonsagrada é un produto que se basa en unhas cores moi simples: costela, pelexos e adobo. E, bueno, a tripa. É solo eso. É un produto básico da terra e que, bueno, como xa dixen, moi representativo de Fonsagrada. A feira, declarada Festa de Interese Turístico de Galicia, cumpre 29 anos sendo un escaparate para os produtores de botelo e para outros artesáns. A nivel de gastronómico, pois mira, desde comprar unhas anchoas, a comprar chocolate, a comprar unha navalla, a comprar un cesto, a comprar roupa feita a man para un neno, a comprar o pastel de Fonsagrada, que é o postre millor que se pode comer despois dun bon cocido, non? Están previstas atraccións para os nenos e actuacións musicais. E hai máis, imos coa axenda cultural desta fin de semana en Galicia, cunha ampla oferta de música en directo en distintas cidades para poñerlle o mal tempo boa cara. Hoxe sábado a Coruña será un dos principais puntos de encontro para os amantes da música. Por unha banda, Miquel Izal actúa esta noite no concerto de fin da súa xira O Medo e o Paraíso. A cita será no Coliseum. Tamén hoxe sábado na Coruña, o grupo de Vacas sobe ao escenario cun espectáculo fresco e desenfadado, cheo de versións coñecidas e moito sentido do humor, que celebran os seus 10 anos. O concerto terá lugar no Teatro Colón ás 8 da tarde. A música continúa en Vigo, onde esta noite Rosa Cedrón tamén celebra 30 anos de música. Será na Praza do Rei, ás 8 da tarde. E mañá domingo, Santiago de Compostela acolle o concerto do pianista James Rhodes, unha das figuras máis recoñecidas da música clásica actual. O recital terá lugar no Pazo de Congresos e Exposicións, unha fin de semana completa para gozar da música en directo en Galicia.